Fumata branca en Vilagarcía, Partido Socialista e BNG acadan un acordo que permitirá aprobar os orzamentos municipais para este 2024. As contas acadarán os 39 millóns de euros. Que tal? Moi boa noite. A cambio do seu apoio, o BNG conseguirá un posto de persoal de confianza e sentar no Consello de Administración da Autoridade Portuaria, entre outras demandas. De seguido, lles ofrecemos máis información sobre este acordo antes titulares. Minuto de silencio en Pontevedra en sinal de condena polos 5 asasinatos machistas rexistrados no Estado en tan só 48 horas. O último foi hoxe mesmo en Alacante. A deputada provincial Cristina García supervisou en Rianxo varias obras financiadas pola Deputación da Coruña. O Concello recibirá 1 millón de euros do Plan Único. A Xunta inviste 21.000 euros para eliminar as goteiras do auditorio da Azucreira de Portas. Destinará preto do 44% do custo total da intervención. Inaugurado un treito do camiño da Ría de Morosnoia trala a súa rexeneración. A senda entre Ponte Nafonso e Orro conta con novos paneis indicativos e maior espazo de tránsito. Mañá comeza en Vilagarcía o ciclo de cinema Fantasio na Rúa Farao coa proxección da película Barbie na Praza de Rabella. Será a partir das 10 da noite. Estamos nas novas do día. Comezamos. Axentes das Policías Local e Nacional de Ribeira detiveron esta pasada fin de semana nun operativo conxunto a un individuo por un delito de ameazas con uso de arma branca. Os axentes foron alertados do incidente polo 112. Durante o operativo foi intervido un coitelo cun fío duns 18 centímetros. O home xa pasou a disposición xudicial nos xulgados de garda de Ribeira. Fin de semana negro na loita contra a violencia machista. En 48 horas, 5 mulleres foron asasinadas en casos que se están a investigar. A última vítima rexistrouse hoxe en Alacante. Unha muller de 33 anos foi asasinada pola súa parella. Despois o home suicidouse. Hoxe, diante da subdelegación do Goberno en Pontevedra, se celebrou un minuto de silencio en sinal de condena. Pero hai un elemento, ademais, que eu quero facer unha chamada de atención sobre el, que me parece especialmente grave e que me parece que de verdade é o verdadeiro paso atrás que estamos vivindo. E son esos discursos que intentan relativizar ou minimizar a violencia machista, que intentan travestila en violencia familiar, en fin, facela invisible. Eu creo que canto máis desde determinadas digamos, ideoloxías se intente invisibilizar a violencia machista, máis difícil é para o conxunto, afortunadamente moi mayoritario da poboación, loitar contra ela. Por lo tanto, eu o que pediría sobre todo é unha reflexión a eses que dicen non vela, que hoxe visualicen as 5 asesinadas no último fin de semana. Temos que entre todos buscar unha solución para resolver este problema que non vai a menos, sino que vai a máis, non? Por lo tanto, novas medidas, novas reformulacións de como se está combatindo esta lacra social e eu creo que eso é unha cuestión de toda a sociedade, non? E, por lo tanto, debemos apoiar esas medidas e debemos exigir tamén que se tomen esas medidas, non? Fumata branca en Vilagarcía de Arousa. Despois do achegamento de posturas do pasado venres, PSOE e BNG asinaron hoxe o acordo que permitirá dar luz verde aos orzamentos municipais para este 2024. As contas ascenderán finalmente a 39 millóns de euros, contando cun préstamo que se vai pedir do redor de 4 millóns. Ademais, o PSOE cederá ao BNG o seu posto no Consello de Administración da Autoridade Portuaria. O orzamento irá a pleno o vindeiro mércores 24 de xullo. PSOE e BNG irán da man para aprobar os orzamentos de Vilagarcía deste 2024. As dúas formacións asinaron este mediodía un acordo que asegura que as contas municipais terán luz verde. Froito de unha serie de sesións, tanto na Xunta de Voceiros como entre as dúas formacións, para chegar a un punto de consenso, non só a acordos do Pleno Municipal,
acordos que se ten chegado por maioría, sino tamén no que entendíamos ambas formacións que era positivo para o benestar, os servizos e o día a día da cidadanía de Vilagarcía de Arousa. Como en todo tipo de acordos, ambas partes fan cesións, ambas partes pois tratan de ceder parte das súas posicións para tratar de chegar a un entendemento. Eso é o que se conseguiu, no que hoxe se ratifica. Os orzamentos ascenderán así a 39 millóns de euros. Os 35 previstos inicialmente sumaránselles ao redor de 4 millóns máis a través dun préstamo que o Concello pedirá para sacar adiante proxectos importantes para a vila. Por exemplo, o decíamos outro día, a ampliación da piscina municipal xa vai a supoñer un esforzo para esta cidade de casi 3 millóns de euros, das que conseguimos unha en concurrencia competitiva e outra vamos a ter que acudir a unha financiación de préstamo. Nos gustaría tamén, o mellor, pois que outras administracións, por exemplo, a Xunta de Galicia, pois como en outros lados, financiara na súa integridade, por exemplo, esta piscina municipal. Pero como non é así, vamos a acudir a un préstamo. No marco das negociacións, os nacionalistas aseguran que conseguiron que se atenderan máis do 90% das súas peticións. Por exemplo, a relativa a entrar a formar parte do Consello de Administración da Autoridade Portuaria. O PSOE cederá o seu posto a un dos concelleiros do BNG. O PP manterá o seu lugar e os socialistas continuarán tendo representación a través do Estado. E de alguma maneira nos situamos de novo na casilla de saída do que foi o pleno organizativo hai agora un ano, no que o Partido Popular naquel momento conseguiu ese posto no Porto. Hoxe somos nós os que tamén vamos ter voz aí no Consello de Administración da Autoridade Portuaria, e en este caso non vai ser como figura decorativa, sino para facer valer os dereitos, as opinións e as necesidades da cidade de Vilagarcía. O BNG conseguiu incluir tamén que poida contar con persoal de confianza para facilitar o funcionamento do grupo municipal. As contas serán aprobadas no vindeiro pleno ordinario que se celebrará o mércores 24 de xullo. A deputada de Plans Provinciais e Asistencia a Municipios, Cristina García, visitaba esta mañá Rianxo para comprobar distintas obras levadas a cabo ao abeiro do Plan Único da Deputación da Coruña. Na súa visita destacou o 1 millón de euros que recibirá o municipio grazas ao financiamento da institución provincial. A deputada de Plans Provinciais e Asistencia a Municipios, Cristina García, chegouse esta mañá a Rianxo para visitar algunhas das obras financiadas con fondos provinciais. A achega este ano da institución provincial a Rianxo supón máis dun 1 millón de euros. A maioría destes fondos foron destinados á mellora das redes de abastecemento de auga e saneamento, pero tamén a outros proxectos de iluminación e mellora de eficiencia enerxética, como a actuación que se vai a desenvolver ao longo do paseo marítimo e que permitirá o cambio de luminarias. Desde o Goberno da Deputación apostamos por poñer o foco na autonomía municipal, é dicir, que sexan os concellos que son quen de verdade coñecen as necesidades dos seus municipios, quen decidan en que se vai a investir. Pois un gran exemplo, eu creo que Rianxo nesa aposta por todo o ciclo da auga, non algo tan prioritario hoxe en día, pois con esa ampliación de redes de abastecemento e de saneamento, a mellora na iluminación e na eficiencia enerxética e todos esos servizos públicos que se melloran pois gracias a esos investimentos. O alcalde Julián Bustelo agradeceu o compromiso da Deputación da Coruña, que grazas ás súas achegas permítelles aos concellos poder dispor de fondos suficientes para acometer obras de importancia para o municipio. Eu creo que é de xustiza, non? Agradecer o compromiso da Diputación con dotar aos consellos de fondos suficientes nun tempo no que o gasto corrente para os consellos ven aumentando, ven diminuindo incluso as posibilidades de que podamos acometer obras xa non desta entidade, senón incluso menores, e nos que ademais estamos vendo que continuamente se nos carga de máis
máis compromisos, aínda non tendo en moitos dos casos as competencias para ter que desenvolvelos, ou incluso víamos recentemente como outras administracións, nomeadamente a Xunta de Galicia, no canto de facer esta aposta por poñer encima da mesa os fondos necesarios para que consellos como o noso poidan levar a cabo estes investimentos, detrae do Fondo de Cooperación unha cantidad importante de diñeiro para contribuir, dentro do seu punto de vista, a sufragar o gasto de Sogama. Durante a visita, a deputada Cristina García fixo referencia tamén aos investimentos destinados ao resto de concellos da comarca do Barbanza, que no seu total supera os 6 millóns de euros. O vindeiro de agosto comezará a funcionar o novo servizo de conserxería no aparcadoiro do Centenario. Isto implicará que a instalación abra en horario ininterrompido durante as 24 horas de luns a domingo. O Concello de Ribeira procederá este mes a adxudicar o contrato de conserxería no aparcadoiro do Centenario. A partir do 1 de agosto, a instalación permanecerá aberta todos os días do ano, cun horario ininterrompido ás 24 horas. Neste mes de xullo procederase tamén a adxudicar directamente o contrato de conserxería, por tanto, é un servizo que vai verse mellorado para toda a poboación. Cando a empresa nova que gañou o concurso, que neste caso é Cicle, unha empresa de inserción social, pois asuma xa esa instalación, pasará a ter un horario ininterrompido de 24 horas, por tanto, calquera persoa vai poder deixar o seu vehículo durante calquera momento, durante as 24 horas do día, mellorarase esa instalación pública. Instalaránse tamén unhas novas barreiras de acceso, así como caixeiros automáticos que permitan o pagamento digital. E tamén queda a dotación de novo mobiliario pois ligado á apertura e aos caixeiros automáticos, non? Haberá unhas novas barreiras de acceso, haberá uns caixeiros automáticos digitais e tamén dispoñibles para pagar con medios electrónicos. Con estas actuacións concluirá a reforma integral do parking para prestar un servizo axeitado aos seus usuarios. A Xunta inviste 21.000 euros para eliminar as goteiras do auditorio da Azucreira de Portas. Trátase dunha chega marcada nas subvencións a entidades locais de Galicia para o equipamento e mellora das instalacións e locais utilizados para a realización de actividades culturais. Neste caso, procederase a dotar o auditorio dunha cuberta renovada. A Xunta de Galicia, con esta axuda, cubrirá preto do 44% do custo total da obra. Cabe destacar que na área territorial de Pontevedra foron 7 os concellos beneficiados por estas axudas, cun importe total de máis de 90.000 euros. Vimos de visitalo porque a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Cultura, lle otorgou unha subvención para o cual o Concello vai aportar o 50% aproximadamente, a Consellería de Cultura o 50% para poder reparar o que é o tellado do auditorio. Tamén aproveitamos para ver o resto das instalacións, que a verdade que contan con as instalacións fantásticas aquí na Azucreira. Sería casi imposible os concellos pequenos como Portas manter estas infraestructuras se non temos estes tipo de axudas das outras administracións. O problema que tiñamos aquí na Azucreira é que estábamos tendo filtracións de agua e a primeira base que temos que facer para que un edificio se manteña en pé, polo menos que non chova. Entón empezaremos polo tellado e despois seguirán coas seguintes obras. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. O Concello de Noia inauguraba esta mañá o primeiro treito do Camiño de Santiago da Ría de Muros Noia tras a súa restauración ambiental. Ademais do reforzo do firme e a mellorada accesibilidade, instaláronse varios paneis informativos na senda entre Pontenafonso e Orro. Os peregrinos que realicen o Camiño de Santiago da Ría de Muros Noia poderán disfrutar dun treito totalmente acondicionado. Trátase da ruta entre Pontenafonso e Orro no Concello de Noia, na que se acometeron tarefas de restauración ambiental e paisaxística, procedendo ao reforzo do firme e a ampliación da zona de tránsito. O que se busca con esta actuación é que ese camiño, ese itinerario, ese traxecto que abarca o primeiro tramo dentro do Concello de Noia, tendo en conta que o punto de conexión entre o Concello de Outes e o de Noia é a Pontenafonso,
dende aí damos continuidade ata Orro, de tal xeito que aquelas persoas, tanto a pé como en bicicleta, que queiran facer o mesmo, pois dispoñen dunha plataforma, dunha superficie que está delimitada lateralmente polas, digamos, unhas travesas que delimitan ese percorrido, ca sinalización correspondente e fundamentalmente co obxectivo de disminuir os custes e as actuacións de mantemento futuras. A actuación incluiu tamén a instalación de paneis informativos sobre a fauna e a flora da zona, así como os diferentes elementos etnográficos e patrimoniais polos que discorre a ruta. Incluíronse tamén unha serie de paneis informativos de distinto contido, en algúns deles pois hai referencias etnográficas a muiños e elementos típicos da digamos da orografía e da paisaxe deste entorno, tamén determinados paneis informativos que falan da biodiversidade do mesmo e, por tanto, entendemos que esta actuación pois debe ter continuidade. O investimento neste treito roldou os 90.000 euros enmarcados nun programa de rexeneración de sendas litorais de Galicia. O obxectivo da AR de Muros Noia é seguir a traballar na mellora dos distintos tramos do camiño para facelo máis accesible e uniforme, a través do Plan de Sostenibilidade Turística que implicará actuacións por valor de máis de 2,5 millóns de euros nos 5 concellos da ría de Muros Noia. Esta fin de semana falláronse os premios Atlante que convoca a Fundación do Museo do Gravado de Artes e que chegaron este ano á súa 15ª edición. Presentáronse un total de 260 obras de artistas de diferentes nacionalidades. O artista Venceslao Robles de Cádiz foi o gañador do Premio Carregal, o de maior contía económica, dotado con 5.000 euros. Os 3 premios Atlante de 2.500 euros cada un foron a parar a 2 autoras polacas e tamén a María Luna de Huesca. Polo que respecta ao Premio Galicia Pedras de Santiago, dotado con 2.000 euros, foi para a coruñesa Elvira Paz Santiago e o Premio Manuel Ayasó para menores de 25 anos, tamén dotado de 2.000 euros, para Maribadel de Las Palmas. O Festival Internacional de Jazz e Blues de Pontevedra cumpre 30 anos, un aniversario que os organizadores celebrarán por todo o alto. Polo escenario da Praza da Ferrería pasarán artistas como Richard Bona, Jeff Cascaro ou Rick String and the Nightcats, cun cartel que mestura o talento emerxente con figuras de renome a nivel mundial. Será a partir do luns 5 de agosto ata o 9 ás 10:30 da noite con entrada gratuita. Son unhas datas que xa están asentadas, que xa os pontevedreses e as pontevedresas agardamos para descubrir o que para a maioría de nós son novas músicas, novos intérpretes e novas intérpretes. Ademais facémolo estamos aquí esperando con ansiedade, porque ademais de vir a Pontevedra, de chegarse eses días a Pontevedra, todas as persoas que son aficionadas, ou moi boa parte das persoas aficionadas ao jazz en Galiza, e eu incluso diría que no norte de Portugal, pois temos a oportunidade de descubrir uns músicos e unhas músicas de extraordinaria calidade. Que é un patrimonio de todos os pontevedreses, realmente xa se considera como algo pois característico, no, do verán de Pontevedra. Por outra parte, a importantísima participación do Jazz do País, que foi algo que se incorporou pois fai algúns anos e que tamén está consolidado e que seguramente en este sentido o primer festival en Galicia. Outra cuestión tamén interesante é que sexa gratuito, porque isto facilita algo que decía Paco e que é moi certo, que moitísima xente descubre pois unha música que o mellor non de entrada non lle atrae, pero de repente ve que non só é interesante, senón que é a base de moitas cousas que está escoitando. Por terceiro ano consecutivo Noia organiza o Bolo Fest. Será o sábado 27 de xullo no Monte do Bolo. Trátase dunha romaría urbana cunha dupla finalidade. Por unha banda, por en valor unha área recreativa moi próxima ao casco urbano e pola outra a promoción de grupos de música e artistas locais. Por terceiro ano consecutivo e despois do éxito das edicións anteriores, volve o Bolo Fest. A cita, organizada polo Concello en colaboración con varios negocios de hostalería, busca promover os grupos e artistas locais.
O tempo que poñer en valor unha área recreativa moi próximo ao casco urbano. O que intentamos é buscar que a xente colla a súa comida, se pode ir ali contaremos con pulpería, habrá un sitio de alimentación que é o Bolo Preñado, e o Bolo Fes e o Monte do Bolo, e ademais son os bolos dos grupos de música, non? Bueno, isto un pouco pensado tamén por Antón, é xente creativa que fai este cartel, que de verdade que quedou moi bonito, e dedicarlle un día a estar pois un sitio, un espacio natural que se intentou recuperar desde fai un tempo, escoitando música dos grupos locales e darlle oportunidade a eles de que o fagan, non? Vamos con un carácter de romería urbana, aquí no centro do pueblo, debaixo dunha carballeira estupenda, e donde temos moita conciencia co tema da naturaleza, co recollida de basuras, con todo isto, que sempre é exemplar o evento en ese aspecto. Este ano os grupos convidados son un total de 8. DJ Pichi, Morifortis, Decot, Sara y Majos, Thanos Anins, Onda Dagda, Flameco e Boomers. Empezarán a tocar a partir das 5 da tarde ata as 12 da noite, con variedade de estilos. Os grupos empezarán sobre as 5 da tarde hasta as 12, 12 e media da noite, e varios estilos, o sea, tocamos o grupo que teña a súa identidade, aquí se expresa coa súa música diante pois dun público casi todo de aquí de Noia local, é un ambiente moi de pueblo, é onde hai desde nenos pequenos a familias enteiras e, bueno, recollemos todo eso este obxectivo un pouco do proxecto este. O festival terá ademais un carácter solidario, xa que todo o que se recade coa venda das entradas irá destinado íntegramente á Cruz Vermella local. Non queríamos que houbera como unha entrada simbólica, que non fora unha entrada a uso, sino que fora algo simbólico e que fora pois para que unha asociación como é a Cruz Vermella pois recaude uns fondos, non? E así vemos que o ano pasado, e fai 2 anos, pois tuvo boa repercusión, tanto de xente como de recaudación. As entradas anticipadas xa están á venda e podense adquirir xa por tan só 2 euros no Fina Estampa, no Jaratuxe e no Manduca. Ese día en taquilla terán un prezo de 3 euros. Mañá comeza en Vilagarcía o ciclo de cinema Fantasio na Rúa. Farao coa proxección da película Barbie na Praza de Rabella. Será a partir das 10 da noite. A variación respecto a outros anos que si este tipo de películas se centraban máis en localizacións nos centros socioculturais de cada parroquia, este ano o que facemos que levalas a zonas con máis xente, en algúns casos en zonas comerciais de hostelería, para tamén que poda repercutir no sector socioeconómico da cidade e incluso en praia. Sí que vamos tentar de algunhas das sesións, sobre todo estas galegas, pelis como Salta, Honeymoon, Amigos da Morte de Javier Veiga, Cuñados, pois que veña algún si non pode vir o director, vamos ter que tamén alguén do elenco ou alguén dos produtores das pelis. No marco do ciclo proxectaránse un total de 14 películas que se repartirán entre as rúas do centro vilagarcián e as súas parroquias. Como dicíamos, mañá estreará a actividade a película Barbie. O mércores ás 8:30 será quenda do Monstro Mariño, desta volta no barrio dos Duráns. As proxeccións continuarán ao longo deste mes e de agosto. A entrada é completamente gratuita. Esta mañá presentábase na Pobra a terceira edición da carreira solidaria Móvete pola Diabete. A cita organizada pola Asociación Anedia en colaboración co Concello desenvolverase o sábado 27 de xullo a partir das 8:30 da tarde. Deporte e solidaridade volverán a ir da man na Pobra coa celebración da terceira edición da carreira solidaria Móvete pola Diabete. A proba presentada esta mañá no Concello está organizada pola Asociación Anedia. Terá lugar o sábado 27 de xullo a partir das 8:30 da tarde, na zona comprendida entre a Praza Alcalde Segundo Durán e o Peirao Comercial. Porque a diabetes sigue sendo unha das enfermedades máis prevalentes en Galicia, pero tamén sigue sendo ao mesmo tempo unha gran descoñecida, non? Entonces, falta moito para traballar en visibilidade e dende a Anedia, porque somos unha asociación autonómica, pero bueno, temos unha gran implantación no Barranza e aquí na Pobra, bueno, facemos actividades todo o ano e queríamos, bueno, pues continuar con esta cita. Nesta ocasión a carreira terá tamén algunha que outra novidade, xa que a organización decidiu incorporar o factor da sostibilidade. A parte de solidaria, que é o fundamental, non, e de información, tamén contamos este ano, sempre intentamos nas nosas probas facer unha, pois como componente medioambiental, é dicir, non só podemos pensar en diabetes, a diabetes forma parte
de todos os ámbitos da nosa vida, ¿no? E traballamos en varios proxectos para reducir os residuos e tamén para non xeralos. E entonces este ano contamos con dúas iniciativas nesta carreira. Unha é con The Cycle, que é unha empresa da Pobra do Caramiñal tamén, que nun proxecto que se chama Proxecto Beta, que é para reutilizar esos residuos, non, que xeramos, a parte que se pode, digamos, reutilizar. Vamos a ter unha pequena sorpresa nesta proba. E aparte tamén con Viacua, que nos vai a ceder unha estación para coller auga da villa, os participantes, para non ter que utilizar, digamos, envases, ¿no? Que contamos ter alrededor de 300 participantes, e entre voluntarios e participantes, ao final, pois, xamos moitos residuos e intentamos reducilos con esta estación, non, que nos aporta Viacua. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de iniciativas, coas que o goberno local ten un enorme compromiso, animando ademais a veciñanza a participar nela, co fin de superar os 300 inscritos. É por unha boa causa, entón animar a todos os veciños, máis grandes, máis pequenos, adultos, pois que participen, veñan. É unha proba que ademais é sobre liso, é dicir, faise bastante ben, non ten tampouco é moi dura deportivamente falando, entonces, bueno, creo que é factible que todo o mundo pois poda participar. O prazo de inscrición permanecerá aberto ata o día 24 a través da web www.carreirasgalegas.com. Ata aquí chegou a edición deste luns das Novas do Día. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.